Boas tardes. A imaxe do día lévanos ata París. É a da entrada de Nicolás Sarkozy na cadea. Ingresou esta mañá na prisión parisiense de la Santé para cumprir 5 anos de condena. Está acusado de financiar a campaña electoral que o levou ao Eliseo en 2007 con cartos do réxime libio de Muammar Gaddafi. Sarkozy é o primeiro presidente na historia da República Francesa e da Unión Europea que entra no cárcere. Hoxe estivo arroupado pola súa familia e un cento de simpatizantes. Na cidade de Ourense volveu planear hoxe a pantasma do apagamento de abril. Varios barrios quedaron sen luz, co que deixaron de funcionar os semáforos. Os comercios víronse obrigados a parar e mesmo o hospital tivo que tirar dos xeradores para manter a actividade. Moitos respiraron aliviados ao saber que foi unha incidencia localizada. Pois a luz parecía que volvía, de repente volveuse a ir. Además, asustado porque digo, a ver si va a pasar lo mismo que de la otra vez. Gente que acabo de atender ahora que se me decía que vai subir a casa sea por las escaleras, por si acaso. Galicia lidera a reivindicación ante Bruxelas de que cada rexión española poida xestionar os seus fondos europeos. Alfonso Rueda, presidente da delegación española do Comité Europeo de Rexións, defendeu en Santiago que os cartos dependan da administración máis próxima. E os afectados por ela en Galicia reciben con cautela o primeiro paquete de axudas que aprobou esta mañá o Goberno para atendelos que padecen esta doenza. Son 500 millóns de euros que completan as axudas directas que a Xunta concede dende hai 2 anos. No caso da ELA avanzada, os doentes poderán percibir ata 10.000 euros ao mes. Non son suficientes, a lei ela prevé moitas medidas adicionais. A chuvia gaña protagonismo. Pola tarde volve deixar en aviso toda a provincia de Pontevedra nunha tarde onde os ventos do suroeste tamén provocan que se active un risco de nivel amarelo en áreas do litoral norte. Polo demais, temos un día onde apenas se moveron as temperaturas dende primeira hora da mañá. A primeira hora da mañá, unha ampla comitiva policial acompañaba o expresidente francés Nicolás Sarkozy dende o seu domicilio no distrito 16 de París ata a cadea de La Santé. Sarkozy saudaba brevemente dende o coche coa man no cento de persoas que coreaba o seu nome. No camiño a prisión, o expresidente difundía un comunicado en redes sociais no que aseguraba que era un home inocente. É o primeiro presidente francés en prisión. Está condenado a 5 anos de cárcere, pero o seu abogado xa recorreu a sentenza. Acárdase que saia nas próximas semanas, pero mentres non se resolva a apelación, o exmandatario seguirá en prisión. Nicolás Sarkozy saía da súa casa pasadas as 9 da mañá da man da súa muller Carla Bruni. Fora, simpatizantes e familia amosaban o seu apoio ao expresidente da República Francesa, condenado a 5 anos de cárcere por financiar a súa campaña de 2007 con diñeiro do réxime libio de Gaddafi. Non, nous ne sommes pas d'accord. Estase encarcerando un home inocente, a verdade triunfará, publicaba o político nas súas redes sociais o tempo que se despedía da súa esposa para subir no coche que o levaría ao cárcere. Numerosos motoristas de televisión perseguiron o vehículo polas rúas de París, retransmitindo en directo a comitiva ata a prisión de La Santé. O exdirixente xa recorreu a sentenza, pero deberá permanecer entre reixas mentres non se resolve. Grave injustice. Unha grave injustiza, dicía o seu abogado ás portas do presidio. O tempo que estea dentro, Sarkozy permanecerá na unidade de illamento nunha cela individual. Alí poderá ler os 3 libros que lle deixaron entrar. Un sobre Xesús e os 2 tomos do Conde de Montecristo, de Dumas, a historia dun home condenado inxustamente que logra fuxir do cárcere para vingarse. Pero, ironías á parte, esta non é a primeira condena de quen foi o presidente de Francia de 2007 a 2012, senón a terceira. O ano pasado tivo que levar un brazalete electrónico que lle foi retirado ao cumprir os 70 anos. E aquí en España hai novidades no caso Coldo. O presunto conseguidor Víctor de Aldama volveu a abrir a caixa de Pandora. Asegura que as comisións que recibiron José Luis Ábalos e Coldo García alcanzaron os 4 millóns de euros. O exministro négao, pero o debate centrou hoxe a actualidade política tamén no Congreso. María Cheda.
Sí, porque a posibilidade de un financiamento irregular do Partido Socialista preocupa e moito os habituais aliados do goberno. Son ata 4 millóns de euros en comisións ilegais e cartos tamén en negro para pagar parte dun local do exministro. Iso é o que asegura Víctor de Aldama, que documentou parte destas afirmacións no Supremo, pero Ábalos insiste en que mente, mesmo argumento que están empregando tamén dende o goberno, pero os populares lembranlles non todo está perfectamente acreditado como sosteñen os ministros. Aldama volve a apuntar a Ábalos e traslada ao Supremo que lle pagou 20.000 euros en negro para que o ex-ministro comprara un local en Valencia. Ya que se ha pagado ese local, gran parte de ese local con efectivo. Efectivo que podría proceder. Y lo que yo he entregado son casi 4 millones de euros. Pagado, segundo Víctor de Aldama, José Luis Ábalos e Acoldo García en comisións por contratos públicos. Aldama tamén sostén que el presidente siempre ha sido consciente de todo. Existe Aldama que unha parte deses cartos ían destinados ao PSOE, mentres dende a oposición exixen explicacións aos socialistas. Y es fundamental que el Partido Socialista y el presidente se hagan cargo de sus corruptos. Por a súa parte, o Partido Popular lembra que o Supremo citou a declarar como testemunha ao exxerente do PSOE. La financiación irregular sobrevuela al Partido Socialista. Y los jueces de este país lo están investigando porque no han conseguido acreditar el origen de esos fondos con los que pagaban en metálico. Con todo, o PSOE... El dinero del Partido Socialista tiene trazabilidad. Nadie duda del origen del dinero del Partido Socialista. El dinero del Partido Popular tiene antecedentes penales. Din que asumen con tranquilidade a citación por parte do Supremo a cargos do partido, á vez que insisten na súa disposición a colaborar coa xustiza. Os enfermos de ELA e as súas familias acollen con prudencia o decreto que financia con 500 millóns de euros as axudas pros doentes. En Galicia hai 300 enfermos pendentes de financiamento que pode chegar aos 10.000 euros no caso da dependencia extrema. Un ano despois da aprobación da lei no Congreso dos Deputados, o Consello de Ministros avanza no financiamento das medidas de apoio aos afectados pola ELA. Damos un paso fundamental en materia de derechos, avanzamos y mejoramos sobre todo también nuestra red de protección social y, en definitiva, ampliamos y mejoramos nuestro estado social. Entre as medidas crearase un novo grau de dependencia extrema, o 3+. Ademais, garantirase axudas 24 horas aos afectados cunha dotación de 10.000 euros ao mes e construiránse 2 centros de atención a pacientes con ELA en Asturias e Extremadura. Mejoramos nuestra red de protección social, la hacemos mucho más específica y es obligado decir que esto sucede gracias al empuje y a la demanda de la sociedad civil. Os afectados acollen con cautela estas medidas, din que chegan tarde e son incompletas. Non son suficientes, a lei ela prevé moitas medidas adicionais e, dende logo, nós para os asociados sempre imos a pedir que se cumpran todos os dereitos que foron recoñecidos no seu momento na lei ela. En Galicia hai alrededor de 300 afectados pola esclerose lateral amiotrófica. 200 deles xa reciben axudas directas da Xunta de Galicia de ata 12.000 euros anuais. É unha medida pioneira en España que nos presupostos do próximo ano quedará exenta de tributación. Hai novidades tamén en materia de vivenda. O Goberno dá luz verde ao novo Observatorio de Vivenda Turística que se encargará de identificar os espazos das cidades con máis problemas de concentración de visitantes e de acceso a unha vivenda. Esta medida ven sumarse ao rexistro de alugueiros de corta duración, entre eles os turísticos. Ese asunto, o da vivenda, está provocando choques entre os socios do Goberno. Sumar acusa ao Ministerio de inacción e pide a ministra Isabel Rodríguez que, se non é capaz de facer fronte ao problema, que se aparte. Que en materia de vivienda necesitamos medidas serias, medidas valientes y medidas innovadoras. Y mucho nos tememos que Isabel Rodríguez no termina de asumirlo y, por lo tanto, debería dejar paso a quien sí está dispuesto a hacerlo. Entonces se nos está acabando la paciencia. Le pedimos, por favor, a la ministra de Vivienda, a Isabel Rodríguez, que conteste, que responda una a una a las medidas propuestas por Sumar, porque si ella no tiene ideas, pues ahí tiene las nuestras. Tampouco se outou ben un vídeo lanzado polo Ministerio, no que, para chamar a atención sobre a falta de vivenda, o vídeo reproduce un futuro no que os maiores teñen que compartir piso con mozos. Despois das críticas recibidas, o Goberno xo retirou e deixou só a parte final. Otra vez.
30 años dejándote los calzoncillos en el baño. Esta noche voy a traer a alguien a casa. Me dejáis el salón. En cuanto pueda me voy sola. En tu futuro debería haber una casa. Hace 47 años del artículo 47 de la Constitución dice que tienes derecho a una. Y desde lo público hacemos todo para cumplirlo. En Galicia, un dos barrios nos que máis vivenda pública se está construindo é o de Navia en Vigo. Esta mañá comezou a levantarse un novo edificio con 37 pisos. Mónica. Sí, o Goberno galego adxudica por 12,5 millóns de euros a construcción de 58 novas vivendas repartidas en dous grupos. O primeiro deles, estas 37 que hoxe comezan a construirse. Son as segundas promocións de vivenda pública en Navia que se levantan con técnicas industrializadas, é dicir, cun sistema máis rápido e máis sostible. En total, a Xunta prevé construir en Navia máis de 1.600 vivendas públicas, das que 930 xa están en marcha. E a aposta da Administración galega en Vigo que aumenta a súa partida nos presupostos do 2026 ata os máis de 74 millóns de euros para a construcción de vivenda na cidade olívica. A finais do ano que ven, as primeiras vivendas de protección pública da Xunta de Galicia, as novas vivendas que se engadirán as que xa hai tempo que foron feitas aquí en Navia, se xan unha realidade e seguiremos hasta cumplir os obxectivos ambiciosos que nos temos marcado de ao redor de 1.600 novas vivendas. Galicia impulsa, xunto coas demais autonomías e municipios, unha fronte común en contra da recentralización dos fondos europeos. A delegación española do Comité Europeo das Rexións, presidida por Alfonso Rueda, deulle o visto e prace a declaración de Galicia na que se pide un orzamento comunitario xusto. Alfonso Rueda defendeu unha Unión Europea forte, cohesionada e próxima nas decisións á cidadanía. Que se escuche y que se respete la voz de los territorios y que eso tenga reflejo en el nuevo marco financiero plurianual tiene que ser fundamental. Unha posición que comparten o resto das comunidades e tamén os municipios españois á marxe da cor política. Más fondos, más transparencia, más flexibilidad, mantener la cohesión y no a la recentralización. Lo peor que nos puede pasar como Unión es la renacionalización, la recentralización de los fondos de cohesión. Debemos trasladar a la Unión Europea la descentralización administrativa que existe en este país. Reuníronse en Santiago para impulsar a Declaración Galicia, un documento contra a recentralización dos fondos europeos que Rueda agarda que o goberno de Sánchez empregue na negociación coa Unión. Espero que sea también el documento de nuestro país ante la Unión Europea y que nuestro Gobierno nacional entienda que recogiendo lo que nosotros manifestamos, lo que nosotros pedimos, lo que nosotros defendemos, está defendiendo también una posición de país. A Declaración Galicia tamén pide que non se recorten os cartos de Europa para a pesca e o campo. Un dos grupos empresariais galegos con máis presenza no estranxeiro é o Grupo Cortizo. A multinacional galega acaba de selar unha alianza con dúas empresas de Armenia para que fabriquen e instalen os sistemas de aluminio e PVC patentados pola firma de Padrón. Cortizo é un exemplo de éxito empresarial, pero hai moitos máis. Cada día nacen novas iniciativas sustentadas na innovación e na intelixencia artificial. Os directivos pídenlles aos novos emprendedores que non lle teñan medo ao fracaso e as empresas consolidadas que apadriñen as novas ideas. O cambiamos ou nos morimos. Renovarse ou morrer, as empresas galegas están en pleno proceso de transformación. A veces non somos conscientes de las capacidades que tenemos. A inteligencia artificial e a innovación toman os despachos dos directivos. Creo que la innovación non pode fluir se non se empodera a las personas. Algúnas nacen por casualidade. Miña boa díxome con 102 anos, antes de morrer tamén, neno, fai algo pos teus orixes, non? E convértense nun referente en 52 países. É o caso de Aldealista. O Tinder dos povos, non? Conecta persoas, empregos e modos de vida. Din os executivos que a clave está nisto. Yo creo que hai que rodearse bien, ¿no? para emprender tamén. É o que fixo Marcos González, o xerente de Arraigo. Construen casas de madeira apadriñados por Finsa. Y es muy fácil, ¿no? Pues que alguien te pueda presentar a una determinada persona, te pueda decir cómo puedes certificar un producto, cómo, me parece fundamental. Para os novos emprendedores, un consello nada gratuito. Nunca ter medo ao fracaso. En moitas culturas, se non fracasaches, desconfíen de ti.
En xaneiro sairá un novo concurso para xestionar explotacións mineiras en Galicia. Incluirá materias primas clásicas con outras máis estratégicas como o litio. Anunciouno a conselleira de Economía durante a reunión constitutiva do Consello da Minería de Galicia, onde está representada a Administración e toda a cadea de valor dentro do sector. E no Congreso ábrese o camiño pro debate da transferencia da AP9 á Xunta. A mesa pecha o prazo para presentar emendas á proposición de lei aprobada por unanimidade e remitida polo Parlamento de Galicia ás Cortes. Mañá coñeceránse as alegacións presentadas polos partidos, pero o PP xa anunciou que apoia o texto tal e como está. Na súa tramitación xa se encadearon 45 prórrogas nesta legislatura. É unha noticia moi relevante para a industria automobilística de toda Europa, incluída a galega, con epicentro en Vigo. Bruxelas accede a que se sigan fabricando coches de combustión máis alá do 2035. María. A Comisión Europea adianta a revisión da norma que marca o fin dos motores de combustión para o 2035 e faino xa a finais deste ano en lugar de deixalo para o 2026 en resposta á presión da industria automobilística. A presidenta Ursula von der Leyen pídelle aos 27 máis flexibilidade ante as dificultades técnicas e económicas para completar a transición cara ao vehículo eléctrico. Desde o sector ven inviable substituir en tan pouco tempo os motores diésel e gasolina e por iso reclaman máis prazos, pero de momento a prohibición segue fixada en 2035, malia que Bruxelas agora abre a porta a modificar o calendario e as condicións de venda para adaptarse aos retos da industria europea. E o Parlamento Europeo acaba de aprobar o novo carné de conducir que será común a toda a Unión. Vai ser digital, sen necesidade de levar copia física. E adianta a idade de conducción en Europa aos 17 anos, tamén para camións. Aínda que o primeiro ano terán que ir acompañados dun adulto. Ademais, haberá avaliacións pros maiores de 80 anos. Obrigará a ter coñecementos sobre os novos sistemas de asistencia á conducción e non deixará escapatoria se se retira o carné en calquera dos países membros. Os condutores xa non van ás estacións de servizo só para encher o depósito. Cada vez hai máis gasolineiras que amplían negocio e que nos permiten facer a compra, tomar un café ou mesmo levar e secar a roupa, Sabela. Hai unhas 2.000 lavadoras autoservizo repartidas por toda España, son espazos similares a este, cada vez máis adoitan instalarse en todo tipo de establecementos, como por exemplo neste no que estamos nunha estación de servizo. Do que se trata, entre outras cousas, é de aproveitar que os clientes veñen aquí e como hai espazo de abondo, pois se aproveita para ofrecerlle os máximos servizos posibles e que tamén fagan o máximo gasto posible. En contra do que puderamos pensar, o que nos comentan aquí, é que a maioría das persoas que utilizan as lavadoras autoservizo nesta estación de servizo non adoitan ser usuarios de combustible, simplemente aproveitan estas instalacións e veñen cos seus coches para traer a roupa a lavar a secar ou a lavar e a secar. Estamos nas aforas de Santiago, repostando sí, pero se queremos tamén podemos tomar un café, dentro ou fora, lavar o coche, facer a compra, levar a bombona de butano ou mesmo facer a colada. E que a imaxe da gasolineira só con surtidores parece formar parte xa do pasado. Fomos por ese camiño, vimos que iba bien e, nos fomos ampliando hacia o supermercado, hacia a cafetería, temos comida para levar. La lavandería foi algo que se vio en determinadas ciudades, descargan la ropa de su coche a la lavandería y la cargan inmediatamente. Pois todo comodidade. Eu vivo en Santiago, non? E para aparcar ali como fago? Falta chao, ves, aquí estás un supermercado, estás todo. A ver, hai de todo, máis do que nos poderíamos imaginar. Nesta outra gasolineira da Picaraña en Padrón, o que comezou como un servizo de parcheo de rodas, acabou por converterse nun taller de mecánica rápida. Estamos tendo un pouquiño de todo, cada vez somos multiservicios. Implementamos na parte de atrás un servicio de autocaravanas. Dispoñemos de unhas duchas para os camioneiros cando veñen aquí a primeira hora da mañán. Nos dous casos recoñecen responder á demanda da xente e a crecente instalación de surtidores de baixo custo, unha realidade que as converteu en gasolineiras multiservizo.
A visita gasolineira pesa moito no peto, pero o gasto en enerxía máis importante para os fogares é a factura da luz. Os electrodomésticos que máis consomen son a neveira e o conxelador, o 36% do total. O televisor, un 12%, e a lavadora tamén outro 12%. Nalgúns casos é posible reducir o gasto escollendo os treitos máis baratos se temos contratada a tarifa eléctrica regulada. No Día Mundial pro Aforro de Enerxía buscamos estrategias para reducir o consumo. O CDE da Enerxía empeza por utilizar electrodomésticos eficientes. Agora a normativa é máis estricta e é difícil de atopar clases A ou B. Un aparato hoy que hace unos años sería una clase A++, hoy viene siendo una clase C. Os aparellos máis pequenos non teñen etiqueta enerxética, así que para saber canto consomen temos que fixarnos na súa potencia. Esta plancha, ¿no?, que tienes aquí. Ves que te pone, bueno, los gramos de vapor y tal, y te pone pues 2.500 vatios. Podemos aforrar en colectivo. Neste edificio de Vigo renovaron todo o sistema de calefacción e auga quente, 180.000 euros. En la demanda de agua caliente sanitaria se ahorrou o 100%, un 60% na calefacción. En total, ten un aforro total da agua caliente sanitaria máis calefacción do 70%. A Comisión Europea reclama aforrarnos desplazamentos para menos de 3 kilómetros a pé ou en bicicleta. La bicicleta la utilizo para ahorrar tiempo, porque trabajo en varios sitios y entonces tengo que salir de uno y meterme en otro, y entonces para poder ahorrar tiempo y para poder disfrutar un poquito del tiempo libre. Europa tamén receita máis teletraballo. Di que un terzo dos empregos poderían facerse dende casa. Onde se apagou todo esta mañá foi en Ourense. Varios barrios quedaron sen luz por momentos e veciños e comerciantes reviviron durante un instante o temor a un apagamento como de abril. Todos respiraron aliviados ao saber que o alcance era moito máis limitado. Arestora xa se recuperou o servizo en case toda a cidade, aínda que quedan zonas afectadas, Xoel. Case total normalidade antía na cidade de Ourense, malia que en algúns puntos, como poden ver, as miñas costas son moitos os establecementos, tamén as vivendas que aínda continúan sen suministro eléctrico. Dende Unión Fenosa Distribución, pertencente ao grupo Naturgy, a distribuidora apuntan a que se debeu esta incidencia a unha avaría nunha liña de media tensión no barrio de Barbaña, unha avaría que levan toda a mañá tentando solucionar, pero como dicimos, en algúns puntos aínda continúa esa falta de suministro. En total serían uns 240 os clientes, por exemplo, neste barrio do Polvorín, que continúan aínda sen electricidade. Precisamente ata aquí Naturgy despregou varios grupos electróxenos para tentar suplir esa carencia de electricidade. Foron moitos os establecementos, como dicimos, tamén vivendas, bancos, semáforos no centro da cidade das Burgas ou mesmo o hospital, os que sufriron os efectos deste novo apagamento. Precisamente neste último punto, no hospital de Ourense, tiveron que traballar durante gran parte da mañá con luces de emerxencia e con baterías do propio hospital ata iso das 12 do mediodía. Un incidente que a moitos lles lembrou o apagón do pasado mes de abril. Como dicimos, nestes momentos, práctica total normalidade, malia que en algúns barrios continúan sen electricidade. Coas lanternas do móvil así traballaban neste restaurante do barrio do Polvorín en Ourense dende preto das 11 da mañá. Non é imposible, por se regresa, para non estar pillados, porque se regresa temos que dar o menú do día. É a zona máis afectada polo apagamento. Unha avería nun treito subterráneo dunha liña de media tensión deixou 700 clientes, segundo Naturgy, sen luz, pero os traballos para arranxala provocaron cortes na suministración en varios barrios da cidade, entre eles o centro. Eu fun ao ximnasio e cando estábamos ali tamén foise a luz, parecía que volvía, de repente volveuse ir. Durante 10-15 minutos e despois volveu nada, 2 minutos e volveu marchar outra vez. Cortes de pouca duración, pero que prexudicaron, ademais do tráfico, os negocios, imposible traballar ou cobrar. Luego arreglamos. Dejamos de trabajar y la luz, o sea, sin café, sin nada. Foi moito tempo? No, fueron 10 minutitos. Pero o que fixemos foi eso, chamar a amigos que están nos povos ou fora para ver se tiñan luz ou non. Bueno, cando dixeron que sí, dixemos, bueno, pois era cousa da ciudade, bueno, polo menos quedaches un poquillo máis tranquilo. Esa era a principal inquedanza, que se volvera a repetir o grande apagamento do mes de abril. A ver si va a pasar lo mismo que de la otra vez. Eso era un medo. Usted xa está preparada por si se repite? Bueno, menos do que debería, supoño. Pero bueno, algo máis xa teño. Linternas e por aí xa vou tendo. Un hornillo tamén destes de gas. Eu sigo sin ir
o sea, indo sin diñeiro en efectivo e así, o sea, eu moi preparada non vou. Afortunadamente só foi unha avaría puntual. E estábamos precioso aquelo. A min dame medo, esas luces así. Empezamos cunha tontería, cunhas simples calabazas e todo foi ano tras ano medrando, medrando, medrando. A tradición importada dos Estados Unidos de decorar as casas por defuntos arraiga cada ano máis en Galicia, pero en poucos casos con tanto entusiasmo como en dúas casas de Piñor na comarca do Carballiño. De seguido vemos todos os detalles. Hola, que tal? Seguro que lembran o triplo crime de Morata de Tajuña, o asasinato de 3 irmáns pola débeda económica que tiñan a raíz dunha estafa do amor. Hoxe empezou o xuízo contra o acusado. Enfrontase a 36 anos de cadea, pero a pena podería ser moito menor se o xurado popular ten en conta as atenuantes de alienación mental. A Audiencia Provincial de Madrid iniciou a vista con xurado popular contra Dilawar Hussain Fasal, o home hispano-paquistaní que recoñeceu matar a golpes 3 irmáns de Morata de Tajuña. O crime tivo que ver cos cartos que lle debían dúas das irmás que eran, ao parecer, víctimas dunha estafa do amor. A ver, ellos mandaban dinero a los militares que supuestamente eran sus novios. El banco les avisó que era una estafa, porque esos movimientos de dinero eran de una estafa. Ellas hicieron caso omiso porque dijeron que a ellos no les importaba. Parte dos cartos que enviaron eran os 60.000 euros que lles prestara o acusado, que chegou a ter unha orde de afastamento dunha das víctimas por ameazala para recuperalos. O 17 de decembro de 2023, Dilawar quebrantou a orde, entrou na casa e matou a golpes as dúas mulleres e o irmán con que convivían. O crime descubriuse un mes despois e o día seguinte o acusado entregouse á policía e recoñeceu os feitos. Este señor, pues claro, de que no, el dinero no viene. Su madre creo que se pone mala, él es el que estaba sufragando los gastos de allí, él no tiene cómo vivir y claro, es cuando él ya se ve que se pone nervioso y pasa lo que pasa, claro. O fiscal pide pro acusado 36 anos de cadea por 3 delitos de homicidio, pero admite a atenuante de alteración psíquica. Por iso será clave a valoración que faga o xurado popular do informe dos forenses para rebaixar ou non a condena ata os 7 anos e medio que pide a defensa. Atopan morto dentro dun contedor de lixo o exmarido da alcaldesa de Almazora, en Castelló. As primeiras conclusións da autopsia indican que sufriu unha agresión previa e que puideron tiralo vivo o contedor. Foron os traballadores de recollida os que atoparon o cadáver o luns de madrugada. E xa temos máis pistas sobre as causas do accidente do funicular de Lisboa. O cable que rompeu non cumpría coa normativa exixida pro transporte de persoas. É o que revela o primeiro informe oficial sobre as causas do accidente do pasado 3 de setembro, en que faleceron 16 persoas. O documento tamén apunta a fallos graves no mantemento e no sistema de freada do histórico funicular de Gloria. Hoxe estamos moi pendentes dunha nova operación contra o narcotráfico que está en marcha nestes momentos na área do Salnés, con varios rexistros en Vilagarcía e noutras localidades. De momento hai unha vintena de detidos. Alejandro. Sí, efectivamente, o subdelegado do Goberno aquí en Pontevedra confirmou que nestes momentos hai unha vintena de persoas detidas en relación a esta operación contra o tráfico de droga. Tanto axentes da UDICO como da Garda Civil realizaron rexistros tanto esta madrugada como a primeira hora desta mañá en diferentes vivendas, como por exemplo esta que poden ver tras de min, ubicada aquí neste barrio do Terrón, en Vilanova de Arousa, pero tamén rexistros noutros puntos da comarca e tamén en Vigo, Pontevedra ou Cambados. Durante eses rexistros requisáronse, entre outras cousas, droga, tamén cartos en efectivo e algunha arma. Unha operación que está sendo coordinada polo xulgado de Vilagarcía, que decretou o segredo de sumario. Un novo golpe ao narcotráfico que se suma a outras operacións antidroga. Unha das últimas, esa Operación Olimpia, que se saldou coa incautación de 2 toneladas de droga e tamén a detención de 11 persoas. Mallan nun home de idade avanzada en pleno centro de Pontevedra e a plena luz do día. A vítima foi elixida ao chou nun ataque de histeria dunha muller moi coñecida na zona e non por ben. Días despois enfrontouse tamén cunhas rapazas. Van a ver. Así día sí e día tamén, ataques ao chou. Este é unhas rapazas en Benito Corval, pero uns días antes foi peor. A vítima fora un home de idade avanzada que paseaba tranquilamente coa muller. A malleira puido acabar mal.
Tirou no suelo, empezou a rabuñar a cara e estaba lle golpeando. E nada, intentámosla separar. Lle deu un petote que chamaron a ambulancia e todo, porque aparte o señor estaba conmocionado, un señor maior, caeu o chan coa ferida na cabeza. Fui a separarla, o sea, a proteger al señor, y entonces se lió conmigo también. Pero bueno, como estaba muy excitada, continuó, pasaban dos señores en bicicleta, les tiró de la bicicleta, cogió la bicicleta, pum, a tirársela encima. Sorte que foi en horario comercial en unha praza céntrica moi concorrida. Eu nun brazo, outra señora nun brazo tamén, porque ademais é que tiña moita forza. E despois había dous chicos suxeitándolle as pernas. O comentario era que a tía, aparte de tola e mal, a forza que tiña, que quedou todo o mundo asustado. Entre todos non daban feito bo dela, ata que chegou a policía. Coñécense mutuamente de sobra. Que anda por aquí sempre gritando, meténdose coa xente, o sea, bastante seria. Se pone muy agresiva, entonces ya tuve una pelea con ella un día que me tiró una botella. A vítima, que vive tamén no centro de Pontevedra, recupérase dos rabuñazos na cara e dos golpes que empeoraron o seu estado de saúde xa delicado. O peor é que en calquera momento baten outra vez de fronte, porque ela, a muller do turbante violeta, volve a estar na rúa ata a seguinte. O rural de Redondela está a sufrir unha vaga de roubos que ten preocupados os veciños. A Policía Nacional busca dous homes que foron gravados polas cámaras de seguridade dunha das vivendas asaltadas nas parroquias de Ventosela e Reboreda. Os veciños do camiño do Casal en Reboreda andan inquedos. A nova de que roubaron un veciño vai pasando boca a orella nesta tranquila parroquia de Redondela. Un pouco de medo temos no corpo porque, claro, iso é unha lotería, non se sabe a quen lle pode tocar. Os ladróns asaltaron dúas casas. Nunha había unha cámara de seguridade que gravou como dous homes entraban nela. Foi en dúas vivendas separadas apenas 1 kilómetro unha da outra. Non é o normal, pero os roubos dos últimos anos asustan os veciños. Hombre, estou entre o medio da que dicen e máis a daqui da baixo. Estou no medio e medio. Por si acaso xa me dá medo tamén que me entren. Agora que teño máis medo que me entre que me dé un golpe. Reboreda é unha parroquia tranquila e coñécense todos. Por iso a presenza dun extraño hai días levantou sospeitas entre os veciños. Probablemente sea xente que teña estudiado a zona, porque por aquí non hai xente conflictiva. Como ben podedes ver, é un barrio tranquilo, levámonos ben entre todos, casos puntuales. Susto tamén o que levou outra veciña cando marchou a unha boda e ao volver descubriu que os ladróns entraran na súa casa e levaran as xoias e todo o que tiña de valor. Mira o que se acaba de instalar na Coruña, unhas escaleiras mecánicas cubertas. Si no, a ver, caballero, nos gana la partida. A Coruña non é a cidade con máis costas de Galicia, pero os coruñeses saben ben que hai zonas que é mellor evitar se non queres acabar suando. Na Ronda de Nelle, na Avenida de Fisterra ou nos Rosais atopamos algunhas das costas que máis custa atravesar. É que ir cargando coas bolsas da compra ou co carro dun bebé e atopar isto é terrible. Por iso o Concello instalou no barrio de Monte Alto unhas escaleiras mecánicas. Pero non son unhas escaleiras calquera, son as primeiras que están cubertas. Están entre as rúas Adelaida Muro e Ángel Rebollo e son as primeiras que hai no barrio. E no tempo que levo aquí non deixa de subir xente por elas, así que imos ver que pensan os veciños desta novidade. Totalmente necesaria, sobre todo para las personas mayores. Está genial porque Monte Alto tiene muchas cuestas. Encantada, sí. Muy útil cuando tiene prisa o algunas personas mayores. Parece que os veciños están bastante contentos con estas novas escaleiras. Eu xa teño que marchar, pero non por aquí. Moito mellor por aquí. Parecía que este outono non ían facer tanta falta os paraugas, pero xa levamos 3 días de choiva. E ollo, porque aínda temos por diante varias xornadas máis pasadas por auga, con avisos por chuvia e tamén por vento. Así que con este panorama non se me llama a idea investir nun parauga resistente que soporte as inclemencias do tempo. Pois sí, desafiando o paso do tempo e tamén o vento do norte. Aquí en pleno centro da Coruña atopamos negocios tradicionais como este dos que xa non quedan moitos, porque non só venden paraugas, tamén reparan e fabrican ata convertelos en pezas case únicas. Nunha cidade como esta da Coruña, onde paraugas é case unha prenda máis de vestir, eles din que a súa aposta está centrada sobre todo na calidade. Fundada nos anos 50, esta tenda sobreviviu a modas, crises e temporais.
Hoxe van xa pola terceira xeración, pero seguen cosendo cada peza como se facía antes. E esta, precisamente, din que é a clave. Procuramos darlle ao cliente calidad, que sean, bueno, dentro do que nos fabricamos paraguas de bo resultado, a hora do vento pois que lle aguanten, podelos arreglar, que iso tamén é importante, porque hoxe en día hai moito paraguas no mercado que non se pode arreglar, que non hai pezas de recambio. O feito de que dure máis dunha tempada é o que para moitos clientes tamén xustifica o gasto. Compensa, claro que compensa. E además hai baratos tamén. No, compensa mucho. Duran mucho, lo que pasa es que los pierdo. Evidentemente non aguanta todo porque o vento ten moita forza, hai un límite. Pero bueno, son paraguas que ten un mínimo de cuidado, de non perdelo e abrilo para secar, son pa anos. Din que non son invencibles, pero case. Veremos como se comportan co que temos por diante, porque segundo as previsións de cara á tarde, a chuvia irá gañando protagonismo, deixando en aviso toda a provincia de Pontevedra. Os ventos do suroeste tamén farán que se active un risco de nivel amarelo en áreas do litoral norte. E o peor, agárdase para os vindeiros días porque un río atmosférico trairá choivas intensas ata o sábado. Bastante máis extremo foi o fenómeno que viviron en Francia. Un tornado tocou terra preto de París e provocou un morto e 10 feridos. Os refachos de ata 200 km por hora derrubaron 3 guindastres de construción que provocaron danos importantes en 2 bloques de vivendas e un centro médico. Tamén levaron por diante moitas árbores que cortaron estradas, vías do tren e liñas eléctricas. Me olvidé de sin gluten, pues yo creo que el triple, casi todo, sí. Es mucho para una familia media, sube mucho el gasto de la compra. Acaban de escoitalo, ser celíaco ten un sobrecusto na cesta da compra. Calcúlase que pagan uns 1.000 euros máis o ano. Os alimentos en gluten son un 153% máis caras que o resto. O encarecemento da compra destas familias debátese esta tarde no Congreso a través dunha proposta do Partido Popular que propón unha deducción de ata 600 euros no IRPF por cada afectado. Na casa de Susana, na que 3 dos seus 4 integrantes son celíacos ou sensibles ao glute, non entra ningún produto que o leve, o que dispara a cesta da compra. Es mucho. A ver, yo la puedo absorber ese sobrecoste, pero es mucho para una familia media, sube mucho el gasto de la compra. Vas a ofertas, pero bueno, las ofertas muchas veces porque va a caducar ya enseguida y tal. Pero aún así ni con ofertas ni nada, es que es carísimo. As persoas que deben seguir unha dieta sen glute afrontan un sobrecusto anual estimado de 1.000 euros en alimentación específica. Son produtos de media un 153% máis caros cos convencionais. Un pan de trigo normal que pode costar 2 euros, de trigo sarraceno ou alforfón ou trigo mouro, que é como se chama en Galicia o trigo sarraceno, e é sin gluten, ronda os 4,60. Entón é unha diferencia moi grande. Mais nun produto básico que é ademais o que máis venden nesta tenda. Sen dúbida o pan é unha cousa que é lóxico, é algo que se consume a diario e que as persoas celíacas pois deberán ter o mesmo dereito que as que non o son a ese acceso a un alimento da nosa dieta que é básico. Produtos, algúns necesarios ademais para levar unha dieta xa e equilibrada. Non é unha tradición moi nosa, pero cada vez son máis os que se animan a decorar as súas vivendas de xeito terrorífico para celebrar o Samaín. No concello ourensán de Piñor de Cea atopamos xa varias vivendas onde esqueletos, meigas ou morcegos campan xa as súas anchas. Criaturas do máis aló hai un encontro de condutores ou peregrinos dende esta casa de Cotelas. Do show da comarca. Así que imagínate. Normalmente todos que pasan paran aí a facer as fotos. Lili comezou a decorar a súa vivenda polo Samaín hai 5 anos. Cando o neno era pequeno, empezamos cunha tontería, cunhas simples calabazas, e todo foi ano tras ano medrando. Medrou tanto que xa non poden entrar pola porta durante estas semanas, teñen que facelo polo garaxe, cousas mercadas, pero tamén moitas manualidades. Isto fixemos os nenos e eu. É unha sábana, cunha bola. Despois os veciños tamén me colaboran, que a última semana hasta poño música. Teño un altavoz destos grandes e poño música así moi de medo.
O ayer funo ver, e estamos precioso aquelo. Fomos eu e unha neta e un xenro. Creatividade tamén nesta outra casa a poucos kilómetros. Ai, que lle dá un pouco de medo. Bueno, é que aquí como eso non se acostumbra. Que aquilo é unha maravilla. Bueno, eu espántome entre os dous, o marido e a muller. Todo faino moi enxebre, sabes, moi de aquí. E todos os peregrinos non hai un que non pare aí facerlle foto. El demonio ali. Agora que eu conto a verdade, non o puría. Porque a min dame medo. Ese é o obxectivo desta tradición chegada do outro lado do Atlántico, pero adaptada ao ADN galego. O rei Filipe VI anunciou hoxe que lle concedeu o Toisón de Ouro o expresidente do goberno Felipe González e os pais vivos da Constitución, Miguel Herrero e Miquel Roca. É a máxima condecoración que outorga a monarquía española, un recoñecemento polo servizo a España e a coroa. Con este xesto, o rei Filipe VI reivindica o papel da transición e a concordia na redacción da Constitución. Ata o momento, só se lle concedera esta condecoración a princesa Leonor e a raíña Sofía. A declaración de herdeiros de Castelao xa é pública. O seu expediente atopouno este verán un funcionario en Pontevedra cando ordenaba os arquivos do xulgado de primeira instancia, número 1. Este documento do ano 72 declara as irmás do galeguista únicas herdeiras tras a morte da súa viúva. Hoxe entregouselle a acta xudicial ao Arquivo Histórico Provincial para que a custodie.